O Concello do Carballiño ven de convocar unha nova edición do concurso de decoración de Nadal que está aberto para todos aqueles establecementos comerciais e de hostalaría que desexen participar, inscribíndose ata as 12 do vindeiro día 15 de decembro. Un xurado integrado por persoas vencelladas á decoración valorará as propostas entre os días 16 e 18 de decembro para seleccionar os tres millores en cada un dos dous sectores, que serán premiados con 200, 150 e 100 euros. O Concelleiro de Cultura Diego Fernández explicou as características deste certame. Ben, pois eh, acaba de abrir o prazo para que tanto hostelería como comercio se podan presentar Ahora, para o concurso de escaparates, a verdade que para nós é eh, unha data moi importante, o Nadal, no que tratamos un poquinho sempre de reforzar, pues, tanto que poda ser a asistencia turística como esas compras no comercio local que tanto se necesitan, e, dende logo, pues, eh, eh, por eso penso que tamén somos un pobo forte, por eso temos un comercio de calidade, porque a verdade é que a xente da vila aposta por, por comprar no comercio local e tamén todos esos visitantes que son moitos que se achegan xa nestas datas, por suposto, pero tamén eh, durante o Nadal ao Carballiño é moita xente pois, que, que volve a casa ca familia, eh, son días de reencontro. Eh, hai anos únicamente se facía para comercio, ano pasado empezamos eh, a incluir a hostelería se trata pois pues, é que tanto un edo como noutro outro hai un primeiro premio de 200 euros, un segundo de 150, de un terceiro de 100 euros, yo creo que tratamos tamén un poquinho de estimular para que tanto comerciantes como hosteleros pois eh, galonen un pouco pois, o que pode ser a, a, vila máis se cabe e acompañen pois, esta iluminación que xa temos eh, polas rúas e eh, sobre todo pois, que, que vexamos pois, eso, unha vila máis bonita e dinámica eh, que se valora? Valorase pois, a originalidade, a creatividade o deseño, a iluminación a iluminación eh, se LED por promover o forro enerxético pois, tamén ten un plus de valoración tamén os materiais. Eh, cando valorará o xurado pois os escaparates do día do 16 ao 18 de decembro eh, para as inscripcións pois, deberán, deberán facelas pois, na propia área de cultura do Concello do Carballiño, polo tanto animamos a que todos participen a verdade é que os últimos anos estuvo moi reñida a cousa eh, tamén queremos agradecer pois, a xente que participou e que vai a participar este ano porque onde logo pois, eles aportan tamén pois, ese plus eh, ao Carballiño que, que nunca vende máis para poder seguir pois, tirando eh, dun comercio e unha hostelería pois forte.